porque a negociación colectiva é un dereito. As centrais sindicais, comisións, UGT e CIGA queremos trasladar neste acto a nosa irrevogable decisión de defender o marco actual de negociación colectiva por representar un dos piares claves no Estado de Dereito nas relacións laborais. Mediante a negociación colectiva conquistamos moitos dos nosos dereitos, os nosos salarios e, por tanto, as nosas condicións de vida. Non permitiremos a destrución do marco da negociación colectiva, a desregularización das condicións de traballo, o empobrecemento da clase traballadora e o incremento da precariedade. Isto é o que transmitimos no día de hoxe ás asociacións empresariais, pero tamén afirmar que continuaremos cas mobilizacións e continuaremos cada vez con máis intensidade. Por eso é necesario que todos e todas estemos en todas aquelas mobilizacións que convoquemos ata chegar a gran folga xeral que ten que ser a caída real deste goberno do Partido Popular. Convenio solución, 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 convenio solución.